María, vexo que nas túas mans hai un libro, un tocho, é unha cousa Bueno, potente, non? pois mira, é a edición que acaba de sacar Susi Books do Señor dos Anéis, pero Ah, veñen bueno, os tres volumes nun único tomo, tres, non? tres nun. Efectivamente. Entón, claro que sí, que ten Pouco, a que verdade é ser que pouco grande. temos que decir desta obra. Neste caso, a edición de Susi Books é unha traducción de Moisés Barcia, pero a obra foi publicada por primeira vez no 1954. Teño unha dúbida, porque eu estive mirando eu en varios sitios, non poñenme en 1954, en outros 1955. Anda aí, aí Pois a por aí dúbida. andaría, seguro que saíu entre decembro e Dentro de xaneiro. Xaneiro. A cuestión é que, bueno, o libro máis vendido do século XX e o segundo máis vendido de toda a historia moderna despois da Biblia. Despois Que da che Biblia, pero parece? dis que é o máis vendido do No século século XX, XX. sí, está Quen o traducido a diría, non? 40 linguas. Bueno, a verdade que é a obra máis complexa tamén de Tolkien. El creou todo un mundo alrededor Alrededor desto de e sí. foi a obra que lle dou, digamos, como un pulo especial o que era a narrativa fantástica. A partir de aquí foi cando tivo A ese min sempre me outro chamou a atención, eu leín O O Hobbit Hobbit, como tal, o que foi o primeiro libro que sí. leín de Tolkien, e xa tiña eu creo que 20 anos. E chámame moito a atención porque sempre o recomendan pois para Antes, mozos, non? Para sí. adolescentes e tal. Eu creo que ainda é un Pois pouco eu digo che forte. que funciona, ¿eh? Funciona Sí, cos funciona con adolescentes. adolescentes. Bueno, a Claro, a verdad que ver, este mundo é un tipo de, imaxinario. efectivamente, é un tipo de literatura moi específica, porque é literatura fantástica, pero suelelles gustar, porque como ten moita aventura, digamos, realmente a historia xira alrededor de, bueno, dun grupo do que é a Irmandade do Anel, que son elfos, hobbits, ananos e humanos, que o que queren é destruir o Anel Único, que foi forxado por Sauron, que é o señor do mal, digamos, non? Entonces toda a historia xira alrededor de eso. Pero bueno, é xa un clásico. O Si que decimos que sí, é a obra máis vendida do do século século, XX, xa desde logo todo o pouco mundo máis debe temos que ter, pero decir, para non? que non o, se alguén non viu a película e aínda non leu o libro, eu diríalle que antes de ver a película que lean o libro. Bueno, eso decímolo sempre, Sempre, pero pero neste caso creo que bueno, está claro que condensar 900 páxinas a pesar de que son tres, porque Bueno, son tres é libros nun, complicado, son tres libros é nun. complicado, pero en calquer caso os libros sempre traen Sí, ademais, máis. como ti imaxinas todos esos personaxes fantásticos, non é o mesmo que se ves a Sí, película, que xa velos unha vez co que lese xa imaxinalos, estás sí. pensando no que se mostra outro como os ven outros. Bueno, pois este clásico que podemos resaltar, aparte decir que é unha edición Bueno, unha edición de luxo. de luxo, ademais é moi moi suave. Parece mentira, tes entre as mans, o papel é moi suave, vamos a enseñalo tamén como é por dentro. Parece, eu cando vin, parecíame unha Biblia, non? Pola forma de Bueno, dúas porque é un columnas, libro bastante extenso e estar en entón é o dúas xeito de columnas, que o texto en dúas columnas, e o tocho que seguimos dicindo. Pero bueno, pois recomendamos entón que non se perda ninguén o Señor dos Anéis.